Ahora sí, seguimos adiante en este tempo de radio, tempo de actualidade local. Hoxe, tanto a nivel local como a nivel estatal, o tema é un, o gran apagón sufrido onte, que do que nos estamos a recuperar no conxunto de Galicia. Red Eléctrica acaba de lanzar un comunicado e escasos minutos onde fala de que está xa restablecido o 100% o suministro eléctrico no conxunto do Estado. Ben é certo que vamos coñecendo como aínda hai lugares onde non se restableceu. Son poucos, pero podemos dicir que agora mesmo, ou polo menos hai unha hora, ben é certo que nunha hora poden mudar as cousas, pero hai unha hora non estaba, polo menos en Galicia, o 100% do suministro eléctrico recuperado. Lugares como Touro, por exemplo, ou Melide. Tamén outros puntos de Outes ou de Teo. Falando da nosa contorna, falando do contexto no que nestas 3 horas temos por diante. Tamén o Concello de Brión, hai pouco Pablo Lago estivo con nós, tamén falaba hai 2 horas de que estaba nun 80 e pico % ese Concello. Tiñamos prevista, hai unha entrevista co Concello de Ames, co seu alcalde Blas García. Bos días, Blas. Hola, bos días. De distintos asuntos da actualidade municipal, pero teño que comenzar preguntando pois como está, en base ao apagón, o Concello de Ames. Incidencia, restablecido 100%, que datos temos, alcalde? Si temos que, bueno, non temos datos de que non estén restablecido ao 100%, o único punto que tiñamos coñecemento que no entorno de Bertamirán se estaba restablecido fai un par de horas, pero bueno, eso, situación excepcional e un día longo o de onte, non? Como se viviu? Cal foi as tarefas que tivo o alcalde e, por suposto, pois o resto de persoas implicadas? Eu creo que isto nos sirve para amosar tamén, non, algunhas das responsabilidades que temos os que estamos nas alcaldías ou nos concellos, non, os concelleiros tamén que están no goberno, porque, algúns deles que son novos, incluso algún personal que está con nós, vedis de fora algo que seguramente non pensaría que se podía facer desde un concello. A verdade é que onte foi un día longo, foi un día moi longo e foi un día onde o que temos que aplicar sobre todo é serenidade e dar esa imaxe de serenidade e tranquilidade, máis cando ademais non podes comunicarte coa veciñanza de maneira normal, porque é algo tamén que temos que ver que pasou, que en Ames estuvemos desde as 2 da tarde sin ningún tipo de comunicación por móvil, co cal algo fallou tamén, e unha das cousas que decidíamos e que falábamos hoxe na primeira reunión que tuvemos agora pola mañán era de trasladarlle unha queixa e tamén preguntarlle ás empresas de servicio de telefonía móvil por que o Concello de Ames, todo o Concello de Ames estuvo sin este servicio. Pois, como dicía, foi un día longo, un día que primeiro que fixemos cando nos enteramos, e o primeiro que fixe foi convocar unha reunión de coordinación e de organización entre os distintos sectores e corpos do Concello para ver como actuar ante isto, non? Entonces, creo que foi ás 2:30 da tarde, primeira reunión que tuvemos, unha vez que sabíamos que tiñamos garantido o sistema de conciliación, que os 1.500 nenos e nenas que quedan nos comedores escolares, que lle podíamos garantir a eles e ás súas familias a tranquilidade de que iban a poder comer con normalidade ese día e que íbamos a tamén manter o servicio de tardes divertidas. Co cal, unha vez feito eso, visitado todos os coles, falar con todas as coordinadoras dos comedores e coas cociñeiras, ver que había iso, pois foi cando decidimos convocar a primeira xuntanza de coordinación. En total tuvemos 2 no día de onte e hoxe unha pola mañán para facer valoración, onde tamén invitamos ás portavoces da oposición para que estivesen presentes, para que coñeceran de primeira man o que había pasado onte, o que habíamos feito e como habíamos actuado. Hai un comunicado de Red Eléctrica, o que se están facendo eco todos os medios nos últimos 20 minutos, confirma que non foi que o fallo onte no suministro eléctrico non foi debido a un ciberataque, que xa está restablecido na península nun 100%, e fala de fallo técnico de carácter excepcional. O presidente do goberno, Pedro Sánchez, tamén califica este incidente como, neste caso, absolutamente excepcional. Descártase, polo tanto, por completo un ciberataque onte
pois nesa incertidumbre falábase de ciberataque, posible ciberataque, descártase por completo. Estamos falando dun erro de carácter técnico excepcional. Isto é o que ata o momento fala a empresa pública Rede Eléctrica. Unha valoración, alcalde, era... Eu creo que primeiro o que temos é que pensar os sensibles e os susceptibles que somos todos a que haxa un fallo deste tipo. Pode pasar en calquer momento, vimos onte, non? E o que temos que estar é primeiro preparados. Hai que saber cales son as causas, como que foi ese fallo, quen o produxo, pero eu creo que estamos en momentos nos que debemos de estar todos unidos e todos buscando solucións de cara ao futuro, non? Onte nos sirveu para aprender a moitos de nós, seguramente, que estamos na política, pero tamén a moitos cidadáns a nivel particular, aprender e darse conta de que é moi difícil vivir sin o móvil, é moi difícil vivir sin internet, é moi difícil vivir sin electricidade, pero podemos facelo. Onte houve nenos e nenas que descubriron que hai parchís, libros... Moita xente xogando as cartas nas terrazas en Compostela. Cartas, cocal... Que quero dicir con isto? Que eu creo que non estamos nun momento... Escoitaba tamén agora o líder da oposición xa decir que demos unha imaxe penosa, vergonzosa. Non estamos no momento de atacar. Eu non vou atacar ao presidente da Xunta de Galicia porque tuvemos fallos. Houve fallos, sí. Eu espero que os portavoces da oposición, ou hoxe polo menos na reunión que tuvemos, non me ataquen a min porque houve fallos, sí. Eu creo que son momentos excepcionais que todos debemos de entender o que hai. Isto podelle pasar sendo presidente do goberno Pedro Sánchez, Núñez Feijóo ou calquera outra persona, porque non é Pedro Sánchez nin o ministro o que está ali sentado donde se produxo ese fallo en Rede Eléctrica. O que temos é que aprender. E nós, por exemplo, eu personalmente, saquei unhas conclusións claras do que temos que facer nos próximos meses no Concello para que, se volva a pasar unha situación como esta, que nos pille un pouco máis preparados do que estábamos. Ninguna incidencia fora do normal, fora do cotiá, que tivo coñecemento vostede? Foi un día. Ascensores, entendo, sí, bueno, e demais, non? Nos o que máis actuamos onte, o que máis traballo fixemos foi, sobre todo, atender as persoas maiores ou non tan maiores. Entendo. Unha que viven solas, outra que teñen problemas de saúde e teñen que ter bombas conectadas á rede. Fixemos un reparto dentro dos xeradores que tiñamos. Cantos ten o Concello de Mes? Pois tiñamos 8 xeradores temos, Protección Civil, Brigada de Obras e tamén a Empresa Municipal de Augas. E, bueno, estuvemoslo repartindo, sempre guardando algún por si era necesario destos de última hora, pero, bueno, o primeiro xerador que colocamos foi no Centro de Saúde de Bertamiráns, para, bueno, pois para poder manter frías as vacunas e as medicacións que teñen ali, non? E pola noite colocamos un NOPAC, que despois reforzamos co do GES, pero colocamos un NOPAC para que polo menos no PAC pudera haber un despacho de atención a calquera incidencia que pudera haber. Digo por isto porque o lóxico sería que ao mellor o propio PAC ou o propio Centro de Saúde tuvera un xerador, non? Que non foi o caso. Pero, quero dicir, non é o momento. Creo que temos que reflexionar. Eu o dicía hoxe, nós no Concello non temos un grupo electróxeno que manteña o Concello operativo as 24 horas ou o tempo que estuvemos onte, non? Onte estuvemos hasta as 5:30 da mañán no Concello. Bueno, pois se había algunha incidencia. A primeira decisión que tomamos nesta reunión de coordinación foi poñer o centro como o centro operativo para calquer incidencia, o centro de referencia para calquer veciño ou calquera veciña que tuvera calquer problema, que pudera acudir ao Concello e desde ali poder orientalos. Co cal, bueno, fallos temos todos, seguro, temos moito que mellorar, pero, bueno, onte é un día para aprender, sí, para logo. Analizar e demais, dende o cotiá que debemos ter cada un de nós na nosa casa. Onte botei de menos unha radio con pilas, porque a radio estivo aí. A radio foi ese medio de comunicación que tiña todo a favor, aqueles que tiñan xeradores tamén, para poder informar, e así informaron. A Radio Galega tivo un papel fundamental onte, polo tanto, o dicía antes, eu volvo a decir agora, non tivemos aquí en Radio Líder a oportunidade de facer esa cobertura tamén por falta de suministro eléctrico e de xeradores, pero aqueles que tiveron a oportunidade, a radio
unha vez máis, aplauso para este medio de comunicación. A radio, Álvaro, sempre está. Sempre está. Sempre está. E onte estivo, E o falábamos... Onte estivo. O falábamos fai uns meses, que demais aquí contigo, o gran servicio que fixo a radio cando foi a Dana en Valencia, non? Xente que estaba, que non atendía ao 112 e que chamaba a radio para poder decir estou nun tellado, a ver se alguén pode vir. A radio sempre está, pero iso lévanos tamén a que temos que facer cousas. Todos. Sen dúbida. Vale. Sen dúbida. E nós os primeiros, eu dicía ahora, nós onto que vimos é que unha vez cando cae todo, o sistema de comunicación que tes coa veciñanza é ou megafonía dos propios vehículos policiais ou de protección civil. Nós estuvemos facendo eso, informando primeiro de que o Concello era o punto de referencia para calquer incidencia, e de que houberse un consumo responsable da auga, que é outra parte importante e que nós tamén quixemos garantizarlle polo menos á veciñanza. E despois, cando se supo que non había colexo hoxe, que non había actividade lectiva, pois tamén salir os coches anunciando que non había actividade lectiva. Pero, dicía, nós temos a sorte que temos unha emisora de radio municipal. Certo. Que nunha situación como esta, pois nos pode servir. Onte non o fixo porque non a temos preparada tampouco, non temos un xerador, non temos para poder usala, pero nun momento como este, onde fallan todas as comunicacións, seguramente que a radio, pois sabendo que cada hora van a informar, aínda que non estés facendo unha programación como fai a Radio Galega ou a SER ou estas emisoras, máis continuista, pero que si podan escoitar puntualmente e saber o que pasa no teu concello, non? Co cal, por iso digo que é destas cousas que nos levan a reflexionar e pensar que temos que facer máis para adiante. Bueno, algo excepcional, temos que falar, evidentemente, da excepcionalidade e de como, neste caso, o Concello de Ames fixo fronte a unha incidencia que afectou a todo o conxunto do Estado. Seguiremos recibindo noticias, estamos convencidos. A noticia é que vaise recuperando a normalidade, de que non foi un ciberataque e de que foi algo excepcional. Isto é o que nos di Rede Eléctrica. Seguiremos, por lo tanto, falando disto. Punto miña solo, porque, bueno, vexo, eu creo que onte unha das grandes ventaxas que tuvemos tamén é que non había Facebook. E que non podía salir todo o mundo opinando e dando ideas de como solucionar, non? E hoxe pola mañá, bueno, dando así un vistazo, vexo xa que, bueno, o que dicía antes, que hai algunhas, desde a posición da oposición, a redundancia, que se critican a alcaldes e alcaldesas, non? Eu creo que non hai ningún alcalde ni ninguna alcaldesa en Galicia que non fixera o que quería que era mellor para os seus veciños. Non podemos aproveitar todo para facer sangue política. Non podemos usar calquer cousa. Non creo que haxa ningún alcalde ou alcaldesa, repito, que onte nesta situación non usara todos os medios ao seu alcance para axudar aos seus veciños e ás súas veciñas. Co cal, sexamos serios, sexamos responsables. Eu dicía ao principio, os alcaldes, concelleiros de goberno, onte non me cabe duda que todos estuveron ao pé do cañón, operativos, axudando dentro das súas áreas. E a veciñanza ten que entender que, bueno, dentro das posibilidades e das situacións que vivimos, porque temos unha racha que a verdade é que nos tocan vivir situacións... A Pedro Sánchez toca de unhas cantas. Non sei se será, que lle teño moito cariño, pero non sei se non será un pouco gafe xa. Que tocaronlle, aparte, importantes, de peso, de unha envergadura de xestión complicadísima. No, é que, bueno, a nivel Estado, vamos. Ter que parar un país durante meses, eso creo que nadie o tuvo que facer, non? O decía un día, non me acordo quen era, sei que era un compañeiro meu de partido, decía que cando un presidente do goberno nombran presidente do goberno, pois lle explicaban que facer ante un accidente dun avión, ante un atentado terrorista cando sabía, ante causas que son deste tipo, pero nunca lle explicaron como tiña que facer para parar un país 3 meses ou que tiña que facer seguramente un apagón deste tipo que ninguén nos esperábamos, ninguén podía pensar que podía quedar todo un país sin rede eléctrica, non se suministro eléctrico. A Dana, o volcán da Palma, en fin. Regresamos á actualidade municipal
Porque, bueno, en Ames ocurren cousas, algunhas que están pasando, outras por vir. E algunhas boas. E algunhas boas. Unha delas é esa nova etapa da humanización do Milladoiro, aqueles que pasamos por Milladoiro o notamos, non? Xa algunha beirarrúa, xa temos un atisbo pequeno de como pretende mellorar esa zona do Milladoiro. En que punto estamos, alcalde, destas obras? Pois estamos no punto de que xa se están abrindo beirarrúas, como decías ti, os veciños de Milladoiro xa pisan as novas beirarrúas, xa usan as novas beirarrúas, co cal eso xa dá tamén unha tranquilidade máis, non? Xa están vendo que hai algo feito, están vendo como se está levantando a mediana, xa se está tirou unha parte importante para empezar a facer a mediana nova transitable que vai haber. Que será o carril bici, non? Non, carril bici vai no lateral que iba, era unha das opcións que se barexou nun principio, pero sigue, vai no mismo lado que iba. E tamén están actuando do lado contrario, non? A donde se empezou a obra, non? Do lado de subida hacia a dirección Padrón. E tamén xa están vendo como están actuando xa incluso no Concello de Teo. Xa no Concello de Teo levou unha parte importante de vallas e xa picada a beirarrúa. As obras van ben, sempre van máis lenta do que a nós nos gustaría. Se os veciños de Milladoiro teñen ganas de que a humanización este lista ou de que rematen as obras, podo asegurar que ningún deles ten máis ganas do que teño eu. Porque, ademais, ser unha obra que foi tan conflictiva, tan complicada, tan problemática, tan posta en duda, o que estamos deseando desde este goberno e eu personalmente é que esa obra este rematada, porque ademais, digo sempre, e son pesado nesto, pero teño claro de que vai a significar un antes e un despois no Milladoiro, non? No núcleo máis importante do noso concello. Van en tempo, polo tanto, a previsión dunha seguinte etapa, cal sería? Dunha seguinte fase? Non, seguir facendo ata completo, sí. Sí, seguir facendo beirarrúas. A previsión é que, bueno, que no ano que ven, primeiro trimestre, posiblemente, sendo un pouco máis pesimista xa, primeiro semestre do ano 26, pois podamos xa pasear e... Cortar a cinta vermella de inauguración, non? Bueno, non somos moito de cortar cintas, pero, bueno, de poñela a disposición da veciñanza. Primeiro semestre, vamos a estirar un pouco máis esa previsión. Hai queixas de diferentes lugares, sobre todo polo tráfico, Laraño, outros puntos que, claro, aqueles que non queren atravesar esta zona, que así se recomenda, pasan por outros lugares, están tendo queixas veciñais de un tráfico máis intenso, con todo que eso interfire con accidentes e demais. Que ten que dicir o alcalde neste senso, neste sentido? Eu podo entender e respetar todas as opinións e podo entender e respetar incluso de que os veciños de Laraño queiran que se mellore a súa seguridade viaria, ao mellor usando tamén o tráfico do Milladoiro como excusa ou da humanización do Milladoiro. Hai que dicir, eles o saben, e eu o sei, porque tamén o sei moito, que xa os veciños de Ortoño, o Bugallido e esa parte de Biduído, para ir a Santiago xa usan esa zona, é habitual. Incluso vehículos que non veñan a humanización. Basta compoñerte unha mañán na rotonda de Pardiñas para ver que moitos vehículos que veñen de dirección Noia pola autovía hacia Santiago baixan nesa rotonda e collen por Laraño. Pero, bueno, eu entendo, incluso non é que entendo, é que apoio e creo que se debería de facer non por estas obras, sino xa antes unha mellora da seguridade viaria en Laraño, que é certo que é unha pista, unha estrada moi estreita, con as beirarrúas que ademais, bueno, sendas, como facemos nós tamén, que incluso, bueno, quedaron os postes de telecomunicacións quedaron de alumbrado, quedaron no medio da propia beirarrúa, non houve un retranqueo, pero sí é necesario facer eso, aínda que, bueno, eles usan a excusa como a humanización. Nos os datos que temos de desvío de vehículos podemos decir que non é sustancial o número de vehículos que, debido á humanización, van por Laraño. Outra cousa, como dixen, vehículos que veñen de Ames, xa de antes, de Ortoño, Bugallido ou de tramos da autovía, que si usan o desvío de Laraño. Mañá hai pleno? Mañá pleno. Hai pleno, con diferentes puntos. E un dos puntos que chegou ata a redacción desta casa é Ames Solar,
Queremos coñecer máis. Ame Solar, que é isto? É que parece que o puxamos ademais adrede, non? Despois do que pasou onte. Por iso, que me chamou a atención. Sí, isto é as comunidades enerxéticas que estamos traballando desde o Concello, poñer en marcha, e, bueno, se creou entre os primeiros interesados e primeiras persoas, veciños de Ames que queren formar parte destas comunidades enerxéticos, se creou unha asociación, que é Ame Solar, da cal o Concello... Está creada xa? Sí, o Concello que vamos a facer é formar parte tamén. Temos que leválo a pleno para poder formar parte desta da propia asociación. E é o que vamos a acordar mañán. Bueno, a persoa que vai a ser que vai a participar nas reunións e é o que acordamos mañán, pero bueno, me sirve tamén e nos sirve tamén para volver a explicar o que son as comunidades enerxéticas e a importancia que teñen ante situacións non como a de onte. Non, hoxe teñen máis importancia igual que antonte, Sí, pero bueno, que a xente sepa que bueno, se poden unir os concellos, poñemos tellados ou espacios municipais, solo municipal, a disposición de que se podan poñer aí paneis fotovoltaicos, neste caso no que nós nos vamos a dedicar, hai outras formas, pero neste caso paneis fotovoltaicos, para que os veciños e veciñas que forman parte desta asociación podan coller, facer uso da enerxía que producen estes paneis fotovoltaicos, non? Co cal van a ter un aforro nos seus recibos. Todos entramos como socios, o sea, se colocaras o Concello cede as parcelas, os veciños pagan, todos os que entren, a parte proporcional que lle tocaría de comprar e colocar os paneis fotovoltaicos, o Concello nunha parte maior incluso, porque tamén nos podemos quedar, se acordamos así, con maior produción enerxética, e o resto se reparte entre os veciños e van a ter un aforro. Vai a dar para pagar, e incluso teñen que pagar a parte que lle toca, pero vai a dar un aforro a medio plazo de... Pois mañá levarase a plenos, a que siga avanzando, tomamos máis conciencia, se cabe, porque vimos falando da independencia que dá e do aforro que dá eléctrico e demais, e depois do acontecido onte, tamén supoño que sairá a palestra o das centrais nucleares, bueno, en fin, imos reconfigurar un pouco todo, a nivel usuario e a nivel... Eso é cuestión de ideoloxía de cada un, non? Pero, bueno, eu creo que agora mesmo as comunidades enerxéticas son unha gran saída, tanto para a administración pública, para os veciños, incluso para as propias empresas, donde hai, bueno, axudas para poder facelas, pero incluso a nivel individual. Onte, bueno, foi un día do que moitos veciños de Ames, por exemplo, e de outros lados, pero de Ames teñen paneis fotovoltaicos nas súas vivendas, teñen batería, porque claro, se tes a batería, si podes facer uso máis fácil, e é un investimento importante, sí, pero que se faz o cálculo a un medio plazo, pois tamén acabas sacándolle un beneficio, non? Gasolineras que algunha, poucas teñen paneis, podían suministrar e as outras non. En fin, é unha vantaxe a todos os termos. E ademais que solemos decir, en Galicia que non hai sol, non, sol hai. Claridade hai. E non, pero eu teño paneis na miña vivenda. E carga. E cargo diariamente, uns días máis que outros, é lóxico, pero os días tamén teño un excedente despois, que hai veces que unha vez que teño cargada a batería ou non lle dou uso, teño un excedente que lle vendo á propia empresa que traballe, non? Non é que me paguen moito ou que nos paguen moito, pero, bueno, algo é algo, ao final. Outro dos temas que dá tempo, temos aí 5 minutos longos, é a vivenda. Falase tamén dunha transformación, non só a humanización que xa ten Bertamirás, que está tendo o Milladoiro, que tamén se quere dotar de outras infraestructuras deportivas, de benestar, da cidadanía, un concello que medra, un concello xove, un concello que aposta pola cultura, colindante con outros moitos, entre eles a capital, e a vivenda, que é un dos puntos que temos de referencia a todos os estamentos tamén, estatal, regional e, por suposto, local. Que novidades hai no tema vivenda no Concello? Nos na vivenda traballamos en dous ámbitos, fundamentalmente, un vivenda con promotor privado, que, bueno, vendendo nos parcelas, vamos a sacar a licitación nos próximos meses unhas parcelas á venta, e, bueno, ademais creo que van nunha situación boa, porque nós sabemos que os promotores o que menos lle gusta de cando construyen os edificios son os baixos, porque son os máis difíciles de colocar, e nós o que queremos é
garantizarnos eses baixos, co cal lle damos unha opción de que en vez de pagar todo en metálico cando licitas, cando saquemos a venta a subasta, que podan darnos unha parte en metálico e outra parte en vivenda e en baixo, co cal nós tamén nos faríamos con titularidade municipal para poder usar pois, os baixos para asociacións ou para o propio Concello e vivenda pois para aquelas persoas que máis o necesiten, vivendas de tránsito, como temos xa algunha. Iso por un lado, as próximas semanas o vamos a sacar 5 parcelas en Bertamiráns e estamos traballando tamén na vivenda pública co IGUS, da man do IGUS da Xunta de Galicia, do Instituto Galego de Vivenda e Solo. Agora mesmo estamos pendientes de asinar un protocolo no que crearíamos no Milladoiro máis de 200 vivendas vivendas públicas, non? Nós lle cedemos unhas parcelas municipais, lle cedemos á Xunta de Galicia, ao Instituto Galego de Vivenda ao Solo, e eles construirían aí máis de 200 vivendas en 6 parcelas, creo recordar, que son todas no Milladoiro e ademais todas moi próximas no S16, que é unha zona que está ao lado ademais entre o Instituto e o futuro centro de ensino que tamén vai a empezar a construir a Xunta, e outra, esas 5, e outra que queda ao lado do aparcamento das autocaravanas, que lle coñecemos nós, que é onde aparcan as autocaravanas ali. Entonces, bueno, as dúas vías nas que estamos traballando, non? Eu creo que é importante, hoxe en día, ter, por un lado, vivenda pública, pero en xeral poder crear vivenda. Teño que dicir tamén que nós, agora mesmo, bueno, estamos tendo varias solicitudes de licencia para construir vivenda, parcelas xa de promotores privados, pero temos varias solicitudes, tanto en Bertamiráns como en Milladoiro. En Milladoiro ahora pendientes de que se solucione este problema destes 2 edificios que había en Travesía do Porto, pero, bueno, sabemos que hai máis para construir, tanto nesa zona como en Bertamiráns, non? No que traballamos. Isto que nos dá tamén, nos dá unha visión de futuro de que agora mesmo, bueno, estamos nos 33.200 habitantes en función do último censo, non oficial, pero que próximamente se fará público. Sí, 33.200 veciños. Sí, pero iso nos dá ainda que nos vamos a seguir medrando, porque estamos falando de moita vivenda que se vai a construir tanto pública como privada, que lóxicamente incrementa o número de veciños no Concello. 40.000 á vista, entón, así nun primeiro... Bueno, si todo vai con normalidade, eu espero que no plazo non de 10 anos, nos próximos 10 anos, chegaremos aos 40.000 habitantes, sí. Bueno, pois quedámonos en tempo, alcalde. Fixemos un repaso primerizo, como non, é unha situación anómala que o Concello de Ames, ou igual que o resto dos 313 concellos de Galicia, alcaldes e alcaldesas fixeron todo o esforzo para revertir ao máximo as incidencias da falta de suministro, de poder contactar cun pai, cunha nai, cos fillos, en fin, unha serie de incidencias que pouco a pouco parece ser que estamos voltando xa a normalidade, falando do pleno, algún dos puntos do pleno, de vivenda e de outros moitos asuntos do Concello de Ames. Conversaremos de novo, ou seja que ata a vindeira cita. Alcalde, gracias por vir. Gracias a vos e gracias ao traballo que facedes e á radio, como decíamos antes, gracias a ese traballo tan importante. Graciñas. Alcalde de Ames, hoxe, Blas García con nos estudios de Radio Líder. Nada, último tramo para uns consellos publicitarios e chega Álvaro Entrialgo co seu programa.